Ola, imos resolver o exame de 2002, xa fai moito tempo, de Bioloxía da convocatoria de xuño, da ordinaria. Entón, atopámonos cunha pregunta que, bueno, ahora cambiou o diseño, pero imos facer todas as que sean similares ás que vos poden caer. Onde tendes tres biomoléculas, identificadas cun número. Entón, o primeiro que hai que facer é recoñecelas. Bueno, pois vamos ler a pregunta porque nos di que biomoléculas se representan. Vos estudiástedes que biomoléculas inorgánicas eran auga e sales minerais, CO2 e oxígeno. E as orgánicas, glúcidos, lípidos, proteínas e ácidos nucleicos. Bueno, pois ubícate. Auga non é, sales minerais tampouco, pois terán que ser biomoléculas orgánicas. Das 4 que coñeces vas descartando. Ves aí o ADN ou o ARN? Non. Entón, que son os hexágonos? Pois sempre son os azúcares. Polo tanto, número 3 non podedes ter dúbidas, é un azúcar. O número 1, bueno, pois me parece bastante fácil de recoñecer o enlace peptídico, eso sería unha secuencia de aminoácidos, vedes o radical, e o enlace peptídico. E o número 2 sería unha cadena larga de carbonos e hidrógenos e un grupo ácido, polo tanto é un ácido graso. Temos aquí que biomoléculas se representan. Na número 1 sería un péptido, na número 2 sería un lípido, un ácido graso, na número 3, un azúcar, un disacárido. Que tipo de enlace característico aparece na unha? Pois o enlace peptídico, que é o que estou marcando aquí co ratón, vale? O que está unido entre o carbono do grupo ácido e o nitróxeno do grupo amino. E na 3, pois o enlace o glucosídico, que este que tendes aquí, oxígeno unindo os dous monosacáridos. Como se comportaría a molécula 2 nun medio acuoso? Pois o ácido graso, imaginadevos que nun primeiro momento non o identificárades. Ao mellor, por a pregunta, como se comportaría a molécula 2 nun medio acuoso? Dides, comportamento na auga. Eran as moléculas anfipáticas, onde un dos representantes eran os ácidos grasos, non? Entón, como se comportaría? Como unha molécula anfipática. Deberíais de facer un pequeno debuxo onde situárades raya e círculo, lembrade que é a forma de simbolizar a molécula anfipática. No caso do ácido graso, o radical sería a línea e o grupo ácido sería a parte hidrófila que se representaría cun círculo. Entón, se poden comportar en forma de lámina ou película superficial, bicapa ou micela, facendo un círculo. Apartado D. Cita unha ruta metabólica específica da molécula 2 e outra relacionada coa 3. E indica dúas rutas metabólicas comúns, a 2 e a 3. A ver, que ruta metabólica vai cos ácidos grasos? Solo deles. A beta-oxidación dos ácidos grasos. Cal é a ruta metabólica dos azúcares? Pois a glucolisis. Que poden ter en común os ácidos grasos e a glucolisis? Pois o que os vos mandaba cantar nas clases. Cal son as rutas que teñen en común calquer catabolismo? Ciclo de Krebs, cadena respiratoria e fosforilación oxidativa. Todas as rutas que suceden na mitocondria para un catabolismo total. Que niveis estruturais poden establecer as moléculas do tipo 1? Sería a seguinte apartado. Pois o tipo 1, como eran as proteínas, que niveis estruturais? Estrutura primaria, secundaria, terciaria e cuaternaria. Moi fácil. Seguimos resolvendo cuestións. Cal é a importancia da mutación e a recombinación nos seres vivos? Bueno, pois a vos lo digo eu, é a variabilidade xenética, que a veces o preguntan de outra maneira, e vos din, cales son os mecanismos que xeran variabilidade xenética? Pois recombinación e mutación. Isto é o que fai que sexamos diferentes. Os cambios no ADN son as mutacións e a recombinación era a mezcla de xenes que se producían na profase 1 da meiose, vale? Entón, a importancia é que xeneran variabilidade xenética. Eso é o que habería que contestar. Por que unha mutación puntual pode causar unha enfermidade? Razoa brevemente a túa resposta. Bueno, unha mutación puntual, si tú cambias un nucleótido por outro, puede suceder que no pase nada. Si es una mutación neutra y consigues un codón sinónimo y que en el código genético busques y que te dé el mismo aminoácido. Pero a veces una mutación puede provocar un cambio de forma que te dé un aminoácido diferente, una proteína distinta. Las proteínas son muy específicas, entonces cuando esa mutación puntual origina un cambio en la estructura química de una proteína, esa proteína deja de funcionar y deja de hacer su función porque ya no es esa proteína y entonces puede causarnos enfermedades pues graves.
dependiendo cuál sea ese cambio. Seguinte cuestión. Que unha levadura cita dous procesos industriais nos que participa e que é unha fermentación? Bueno, a levadura pertence a unha célula eucariota, é un microorganismo que pertence ao reino dos fungos. Entonces, en que procesos industriais nos que pode participar? Pois nas fermentacións, a que vos aparece citada en todo o tema 17 ou 18, non lembro ahora cal é o número, é Saccharomyces cerevisiae, é o xénero das levaduras que máis se empregan na fermentación, na fabricación do pan ou da cerveza ou no resto das fermentacións que teñen que ver ca alimentación. Que é unha fermentación? É un catabolismo parcial, incompleto. E cando vas nunha célula a degradar glucosa de xeito incompleto, que non a rompes de todo. Solo che vai a dar 2 ATPs. Isto xo preguntaban no outro examen. Por que? Porque como non vai a mitocondria, os coenzimas reducidos non poden convertirse en ATP. 1.3. Brevemente explica a relación estrutural que hai entre nucleosoma, cromatina e cromosoma, repetido dos que fixeste desde o 2001. Rápidamente, cromatina é ADN unido a proteínas nucleares cando a célula non se divide. Cando o ADN está en forma de cromatina, se pode transcribir e replicar. Cada unha das unidades da cromatina chamase nucleosoma, un octámero de proteínas con 2 voltas de ADN, é a estrutura do collar de perlas, que é como se chama a estrutura da cromatina. Entón, o nucleosoma forma parte da cromatina, é unha unidade da cromatina. E que son os cromosomas? Condensacións de cromatinas, cando a célula se vai a dividir. É igual o material xenético dos cromosomas homólogos? Non, é diferente. Os cromosomas homólogos son iguales en tamaño, en forma, collen o mesmo número de xenes, pero un ven do pai e outro ven da nai. Entón, cando eu vos explicaba isto na clase, vos decía, imaginade 2 autobuses idénticos, cos mesmos asientos, esos serían os cromosomas homólogos, pero despois as persoas que se sentan son diferentes, que serían os xenes. Entón, teñen igual material xenético? Non. Un ten orixe paterno e outro materno, pero sí teñen a mesma tamaño e a mesma forma. E as cromátidas irmás, esas sí son idénticas, porque as cromátidas irmás pertencen ao mismo cromosoma, un cromosoma de 2 cromátidas que se formou despois da replicación, polo tanto, son idéntico ADN. 4. Define os seguintes termos: antíxeno, macrófago, interleucina, soro, sida. Bueno, o antíxeno é calquer sustancia extraña que pode activar unha resposta defensiva. Macrófago van a ser aqueles glóbulos blancos especializados en fagocitar moléculas grandes. Interleucina é un aminoácido que pode actuar tamén colaborando na defensa. O soro é unha inmunidade artificial pasiva, que o que fai é curar. Nós non temos que facer nada, directamente o que fan é introducirnos os anticorpos. E sida é unha enfermidade, é o síndrome de inmunodeficiencia adquirida cando as nosas defensas se destruyen por culpa dun virus do VIH. 5. Debuxa a estrutura dun cloroplasto sinalando os componentes. Repetímolo, pero vos dibuxádelo outra vez, non importa. Cantas máis veces o fagades, mellor. Doble membrana. Membrana externa, membrana interna con repliegues que se chaman tilacoides. Cando 2 tilacoides se unen, forman así unha columna que se chama grana. O interior do cloroplasto é o estroma. Pode ter a súa propia molécula de ADN solto e tamén ten pequenos ribosomas. E o espacio que hai entre as 2 membranas é o espacio intermembranos. Onde ocorren a fase oscura e a luminosa? A oscura no estroma e a fase luminosa ocorre na membrana tilacoidal. Con isto rematamos o que podedes facer xuño 2002. Como cambiou a modalidade, ora vamos a setembro do 2002. Así o fago todo nun mismo vídeo. Temos aquí un debuxo que hai que recoñecer. É unha das preguntas que máis veces han caído este debuxo. Tendes que identificar esta estructura. Vamos a ler porque sempre nos vai a dar pistas. A figura anexa é unha representación tridimensional dun orgánulo típico das células eucariotas, que non vos despiste a palabra orgánulo porque máis ben é unha estructura. Pon nome das estruturas que veñen aí e despois vos dicen en que fase do ciclo celular dirías que se encontra a célula con estas... Bueno, aí xa nos dá un pouco máis de pistas. Bueno, o primeiro, eso é o núcleo, en donde temos que localizar cada unha das estruturas. Pois empezamos.
temos 1, 2, 3. Estes tres están representando o espacio intermembranoso, que sería 1, o 2 a membrana externa e o 3 a membrana interna. Lembrade que o núcleo ten doble membrana. O 4 sería cando, a partir da membrana nuclear, sale un sistema de membranas que é o retículo endoplasmático, que sería o número 4. O número 5 podemos, no 4 e no 5 vamos a diferenciar. O 4 sería o retículo endoplasmático liso, porque non hai ribosomas. E o 5 é o retículo endoplasmático igualmente, pero rugoso, porque ten eses puntitos, os ribosomas. Despois, o 6, fixadevos que está marcando uns fíos negros que hai dentro do núcleo, que está marcando a cromatina. Eso sería a cromatina. O 7 está marcando esa mancha negra, que sería o nucleolo. O 8 está marcando unhas fíos que hai na membrana interna, pegados á membrana interna. Isto é moi importante e isto chamase lámina fibrosa. Tende cuidado, só hai dúas láminas en todo o temario. A lámina media, que pertence á parede celular das plantas, lámina media, parede primaria, parede secundaria, e a lámina fibrosa, que pertence á membrana interna do núcleo, e que é importante porque cando unha célula se divide e sufre a mitosis e degrada a membrana do núcleo, despois de repartir os cromosomas ten que volver a regenerala, e se fai a partir desas proteínas da lámina fibrosa. Enróllome moito, pero aproveito para explicar. Entonces, lámina fibrosa. O 9 serían os poros da membrana nuclear. O 10 está marcando os ribosomas. E o 11 está marcando ese espacio blanco en medio das fías da cromatina, que sería a disolución do núcleo, o nucleoplasma. Pois está. Describe brevemente a función do 4, 5, 6, 7, 9, 10. Pois vamos a ver. O 4 e o 5 era o retículo endoplasmático, polo tanto, o liso é o que fabrica lípidos e o 5 rugoso fabrica proteínas. Nos dous van a ser compostos que van a poder sair fora da célula, produtos de secreción. No número 6, que marcábamos a cromatina, a misión da cromatina do ADN é a transcripción e a replicación. No número 7 marcábamos o nucleolo, moi importante, no nucleolo se pode transcribir de ADN a ARN, pero que ese ARN non vai a dar proteínas, o que é ARN ribosómico, e o ARN que vai a formar os ribosomas. De feito, aí no nucleolo se sintetizan os ribosomas, vale? 9. O 9 serían os poros do núcleo que sirven para que salgan as moléculas que se sintetizan no núcleo. Por exemplo, os ribosomas, ou, por exemplo, o RN mensaxeiro, que ten que sair do citoplasma. E o número 10 son os ribosomas, que son os que fabrican proteínas, neste caso, proteínas de secreción, que significa que van a sair fora da célula. En que fase do ciclo celular dirías que están esta estructura? Tú ves os cromosomas? Non. Polo tanto, está na interfase. Isto sería o núcleo interfásico, cando a célula non se divide. Cal é a estructura equivalente en procariotas? Cal é o equivalente ao núcleo? Porque as bacterias e procariotas, que o mesmo, non teñen verdadeiro núcleo, sería o cromosoma bacteriano o nucleoide. Para acabar o repaso, facemos rápido estas cuestións. Indica en que orgánulos e en que parte dos mesmos teñen lugar os seguintes procesos. Oxidación dos ácidos grasos, pois ten lugar na mitocondria, na matriz. O ciclo de Krebs tamén na matriz mitocondrial. Cadea de transporte electrónico, pois ten lugar na membrana interna da mitocondria. Ciclo de Calvin-Benson no estroma do cloroplasto. Por que os animais non poden convertir os ácidos grasos en glucosa e as plantas sí? A ver, se está preguntando que por que nós non somos capaces de fabricar azúcar. Nós non somos capaces de convertir os ácidos grasos en glucosa. Sabes por qué? Porque os animais estamos diseñados para almacenar grasas directamente, porque as grasas xeneran moita máis enerxía e ocupan menos espacio. Entón, nós o que facemos é ao revés. Nós, cando temos un exceso de azúcar, un exceso de glucosa, porque estamos comendo moito azúcar, máis da conta, o normal é que fagamos con el. O primeiro, o quemamos na glucólisis para dar enerxía. O segundo, o almacenamos no glucóxeno, pero hai moi pouquito espacio de reserva de glucosa, porque a glucosa ocupa moito e dá pouca enerxía, só a precisamos para unha situación de emerxencia para as células cerebrais. Pero, que facemos entonces? Cando seguimos comendo azúcar, o transformamos en ácidos grasos, para que non nos ocupe tanto
e o almacenamos debaixo da piel. Eso sí o facemos, pero ao revés non ten sentido. Nos é máis rentable os ácidos grasos porque xeneran máis energía. Sin embargo, as plantas, como non se moven, como están quietas, dalles igual que ocupen moitos glúcidos. Entón, xa, o contrario, que fan elas é directamente fabricar moitos azúcares na fotosíntesis. Fixadevos nas patatas e noutros tubérculos onde a maior parte do peso son azúcares e almidón. Funcións dos microorganismos no ciclo do carbono. Pois, como todo, no ciclo do carbono eran as bacterias ou fungos que actuaban como descompoñedores dos restos orgánicos. O que facían era os restos orgánicos de animais e plantas descompoñelos e convertilos en sales minerais do solo. Define nese ciclo, que é o que che está preguntando. No ciclo do nitróxeno pasaban máis cousas, vale? Define o proceso de ósmose. Ósmose é o intercambio de auga a través dunha membrana semipermeable para igualar as concentracións. Isto vimos na lección 1, no tema 1. Por que a auga do mar non calma a sede? Bueno, pois non calma a sede porque a auga do mar leva sales. Entón, sería unha solución hipertónica. E se tú beberas eso, non estarías aportando unha disolución hipotónica, sino que as túas células, pois o que se farían eran hipertónicas. E entonces, que pasaría? Pois que necesitarían máis auga, cada vez teríais máis sed. Cando se produce plasmolisis e cando tursescencia? A tursescencia é cando entra auga na célula, prodúcese cando unha célula está nun medio hipotónico, e a plasmolisis é cando a célula perde agua e cando se sitúa nun medio hipertónico. Define histona. Histona é unha proteína, histonas e protaminas que se asocian aos ácidos nucleicos. A histona asociase ao ADN na cromatina. Intrón, un xen é un fragmento de ADN que ten varias partes, que ten o promotor, exones, intrones e región terminadora. Pois o intrón sería unha parte do xen que non ten significado, que ao final da transcripción se elimina. A RN polimerasa, cando dudedes se a ADN polimerasa ou RN polimerasa a función que teñen, lembrade que van a levar sempre o nome do que se obtén. Entón, a RN polimerasa é a enzima que permite a síntesis de ARN. Polo tanto, participa na transcripción. Se fose ADN polimerasa, era a enzima que catalizara a obtención de ADN, sería na replicación. Reverso transcriptasa é unha enzima que cataliza a transcripción inversa nos retrovirus, como o VIH, que convirte a ARN do virus en ADN vírico. Que xenes se transcriben, pero non se traducen? Bueno, eu penso que non vos porán preguntas tan difíciles como as que puñan outros anos. Aquí o que se preguntaban era: que ADN tú les podes transcribir e, sin embargo, non convirtes en proteína? Vos lo dixen eu fai uns minutos, cando falaba dos xenes do nucleolo. O ADN do nucleolo se pode transcribir para formar ARN ribosómico e, sin embargo, non xenera proteínas. Este era un pouco difícil. Concepto de fermentación e tipos, se rematamos os exámenes do 2002. A fermentación, isto é repetitivo, é catabolismo parcial da glicosa. Sucede no citoplasma, en presencia normalmente en condicións anaerobias, sin oxígeno, excepto a fermentación do vinagre, a acética. Entón, que tipos temos? Alcohólica, láctica e acética. A única que temos nas nosas células é a fermentación láctica. Con isto remato, examen de 2002, espero que vos poñades a estudiar escoitando este rollo con cascos ou vendo vídeo e ora escribindo. É unha forma máis rápida de que repasedes e estudiades. Un saúdo e pasamos a facer os do outro ano.